Cando o toxo está florido, engalanado con esa cor marela dunha viveza fresca e xuvenil, ponnos a pensar que nalgún tempo non tan alexado do que ora temos entre as mans, escomenzábase co traballo hoxe esmorecido de recollelo, para cun proceso de secado ou curado ao sol, poder varealo e así sacar a súa semente. Unha semente pequena e moura que caía dos bagullos para esperar pousados e mansos naquela especie de manta ou lona a que a man humana o seleccionara para voltar en compaña da terra a rexurdir un novo ciclo a crianza e aproveitamento do toxo. Non había que esquecer que como alternativa a este método máis enxebre e cotián, estaba o de compralo nas feiras, que maiormente viña da parte da Mariña, supoñendo que sería esa e non outra o porqué de recibir o nome de mariñao, ou aquí, toxo macho. Aquela semente que caía como un torrente entre os dedos encallados esparcíase no terreo onde antes se segara o trigo ou a avea, á vez que se gradaba, quedando mezclada coa terra de maneira axeitada e adormecida, esperando que coa compaña do tempo vira a luz o xerme que nos ia a levar paseniñamente ao ventre desta raíña da floresta. Este terreo botaba uns 6 ou 7 anos dando ese toxo mariñao, volvéndose a acabar para que escomenzara o ciclo botándolle outra vez fruto, procurando ao mesmo tempo cambiar as terras facendo barbecho.
Pois estamos collendo na maraña no que eran toxos e usábase para esterco, para facerse a cama ás vacas, extraer a corte e tamén despois para facer lume, que antiguamente non había outra leña e había que coller toxos para cocer e facer a comida e para todo o que fora lume había que facer con toxos. E despois tamén había outro que era un pouco máis especial, que se collía para as vacas, para cortárselo e pisárselo e dárselo despois para comer. Eu, cando iba ao monte, iban homens que andaban e quería coller tanto como a eles. Levaban unha foce e daban a volta toda alrededor da cabeza porque así embalaba-se a foce e collía unha gabela, que senón non collía como a eles. Eu quería coller como a eles, eu tiña 30 anos e eles tiñan 50 e pico de anos. Era o que pasa que escagallaba toda, picábamos toda. E despois daba máis traballo igual, pero eu collía como a eles e non quería ser menos. Pero despois quitaba todas as semanas nas espiñas, porque puñíame feita un lazareno, porque eu non quería facer menos que os outros. Entonces, era o que me gustaba, que montar as gabelas e clovar a tantas como a eles. Pois eu era que antes deixábamos os toxos esses grandes, para guía, e despois cortábamos polo pé, e nese pé salían unhas guías delgadiñas e eran as que aproveitábamos para o toxo. Un fauciño e un galleto, e era o máis tierno. Pois o toxo algún tempo foi unha cousa moi útil para este país, que se usaba para as cuadras, para facer esterco, usábanse despois os toxos que eran máis vellos, usábanse para o lume, para cocer e para todo iso. E claro, os que viñamos coller ao monte algúns, pois, higábamos, deixábamos en gabelas moi postiño, en gabelas para cargar, claro. Outros collían e deixaban todo estrado, depois había que andar con a galleta xuntando tos aquí e tos ali. Claro, non há moito máis tempo cargalo, pero o que estaba xa engabeladinha e higado, cargábase moi rápido. Estes toxos máis altos había que cortalos polo medio porque non volían para ir inteiros para a cuadra. Entón, depois cortábanse polo medio porque acabábamos de cortar por baixo e tiñan os couces para o lume. Bueno, pois aquí viñamos ao monte e había que levar a maraña para a casa porque outra cousa non había, entonces había que vir ao monte. E chegábamos á casa co carro, había que valer a maraña e despois había que collela e metela para a corte. Entonces ainda había que asentala moi asentadiña porque había que botar as vacas, non se podían deitar nelas, se non se podía ben asentada, pois non se podían deitar. E habíalles que facer unha camiña ben feita para que descansaran ben de noite, que senón non podían descansar. E nada, xa dixera outro, daba moito traballo, era unha cousa que había que facer, todos os días tiñamos que facer o mesmo traballo. Non era moi, pero había que facelo. A maraña que poñela toda a un xeito. Depois, cando se quita o esterco, vas dando ao traveso para que vayan volvendo. Se non ao largo, levantanse os toxos de punta
e veñen unhos veciños. Cookie. O Toxo saía dilixente e altivo, deixándose medrar non moito máis dun ano, asegurándose así que os seus grolos foran tenros, mansos e fáciles de traballar. Había quen diariamente collía un gabalón, chamado así por ser o irmán maior da gabela, carretando o lombo, despois de amarralo cunha corda ou clavando cunha especie de galleto. Bueno, pois, xa está o gabalón feito. Está moi gordo, non me vale. Se pisar as vacas non me vale. Está moi duro logo. Entón, xa estaba o gabalón feito. Pillábamos un galleto destes. Así. Travábamos así. Non vou tomar. No, porque é razón, E facíamos isto así. E baixaba aquilo co gabelón ao lombo. Pillábamos así. E salíamos pillábamos o fauciño. E ala aquilo pro monte. Pillábamos así. E salíamos para a casiña así. E chegábamos, usábamos. Pois nada, que iba a contar que cando iba aos Toxos co carro, pero xa hai moito tempo que eu sou moi vello, e cando chegaba a casa por non valeiralo, pois metíalle a espalda ou cu ao eixo e dáballe a volta ao carro. E despois, para quitalo, collía unha corda e atáballe á roda e iba tirando, sacaba o carro e volvía a poñer dereito. Quedaban algúns fungueiros ali, pero despois facía outros. E nada máis. Pero xa pasou moito tempo disso, que agora non levanto o carro. A ver,
Xa na casa dábase pé ao exercicio arduo e laborioso de preparación co fin de darlle ao gado un alimento enerxéticamente útil e necesario, utilizando primeiramente unhas pías ou cepos de madeira onde se trinzaba moi trinzadiño, cunha especie de macheta preparada de forma artesanal. Tampouco podemos esquecer outros sistemas máis evolutivos quizais, que costaban dunha mesa un gran arco de ferro, que en forma de fouciño traballaba a modo de cuchilla. Pero o proceso non podía pararse, posto que requería un estado óptimo no que a elaboración se recibe. O toxo debía chegar á boca do animal sin o seu bravío agreste, que lle concede a naturaleza. Era así como nun baño de pedra, ou utilizándose na maioría dos casos unha especie de lastra, uns tornadeiros de madeira no seu perímetro, para que o toxo non se esparcira no intre de proceder a machacalo, dado que os golpes que cuns mazos de madeira especificamente feitos para esta laboura eran firmes e resolutivos no acadar o resultado final. Non podemos esquecer as diferentes misturas que co toxo se facía para que servira de complemento na alimentación do gado. Así estaban os nabos, tamén machacados, erva verde, palla, hedras dos carballos, ou simplemente o toxo sin máis, ou non ter quizáis material para tal mestura. O gado aproveitaba este poder enerxético, xa que constituía unha fonte de vitaminas importante, notándose sobremaneira na fortaleza do animal. Temos que suliñar que en algúns casos traballábase máis o procedimento de machacar o toxo pola circunstancia de non ter outra cousa para poder darlle ás vacas ou ao cabalo, si é que o houbera, posto que este noble bruto naquel entón supoñía o único vehículo de transporte e de aí a súa vital importancia. O toxo non soamente morría nesta súa utilización, senón que se aproveitaba de outras formas e metodoloxía. Así, e sen deixar esa propiedade que lle daba a súa propia xuventude, collíase para que servira de estrume nas cortes, catapultándose a ser, ao longo de moitos anos, un dos mellores abonos debido ao seu factor de potasa que o labrego tiña no eixo de mellorar tanto a terra como o fruto. Pois, algún tempo non había abonos químicos como hai agora, pero en embargo coseñanse moi boas cosechas, traballando, que había que coller moito toxo, botalo nas cuadras, pastrarlles, e despois coa mezcla, co excremento das vacas facían unha mezcla moi boa. E despois deses estercos levábase todo para as terras, virábanse as terras, e entón despois con ese esterco daban un fruto moi bon, porque tiña moita potasa e frutaba moi ben co asunto do toxo. Se botabas outros estercos de outra cousa, de folla, de erva, todo iso non daban fruto como únicamente xesta. A xesta verde tamén daba moi bon fruto. Pero como o toxo non había cousa ninguna. Pois este é un aparato que había na casa dos ricos para tronchar o toxo,
e cunha tabla, nas puntas, pois ibase cartando o toxo para metelo para dentro, para estar picando así. Este é o toxo, despois este toxo pisaba, despois pisaba, dábase ás vacas e ás bestas e a todos os animales, porque tiña moita vitamina. Pois, esta é unha macheta que se preparaba para cortar o toxo. Non había outra cousa, e entonces había que cortala con esta macheta. E esta macheta está feita con trociño de ferro, moi preparadiña, e despois está posta neste pau para que cando se cortaba que non se colleran as maus contra esta tabla, porque senón entre as espiñas e o mango fastidiabas a mao contra a tabla. E isto había que cortalo ben cortadiño, e despois pasábase aí para o outro lado, e entonces dábaselle cos mocicos, e despois levábase para as vacas, e xa tiñan que comer así. Isto dava-se ao gado, porque o gado comia moito ben, era un alimento que daban moito leite ás vacas, é moi bom, con moita manteca, que non o dan como con isto. E despois, que para alimentar os becerros, que había que alimentaran uns becerros bons, as vacas comían isto e aguantaba deles, porque as vacas tiñan que tirar por carros de todas as formas. E isto era un alimento bom a elas, aguantaba as noites. Isto é para mezclar ao toxo, porque come mellor o gado, así, cortado, mesturando. E faz así. E botas así, e comen mellor. Tamén vale erva verde, erva seca, mezclándolle ao toxo, pois comena moito mellor. Pois isto era o último procedimento que se lle daba ao toxo, entón collíase e botábase nun cesto, nun colbera, e collíase e dábaselles ás vacas nun baño, unha escada ou no suelo. É un alimento moi bon, ten moita vitamina, proteína, de todo. Mira, se é bon que está como o gato. Se está ben preparado, comía o gato. E ves que dá unha ración, non moito nin pouco, porque se non costaba moito traballo de buscar, unha ración adecuada para cada caso, para cada animal, quero dicir. E nada máis, e non tiña outra cousa.
Deixando medrar e co paso dos anos, encontramos neste compañeiro dos montes galegos a utilidade de servir para a leña, ben para cocer ou para consumo propio da casa, nas lareiras. Eran os fouciños testigos de tal desbroce e separación minuciosa. Á hora de establecer o criterio polo cal aquela planta servía para diversas faenas dentro da vida diaria de calquer casa. A fronza para cocer, a leña para as cociñas, e o couce servía para dar calor en moitas noites de lareira. Non era fácil, posto que había que arrincalo, pegándolle uns cortes ás raíces cunha ligona de pica, e seguidamente tirar hasta dalo por vencido, para deixar paso á preparación de novo do terreo. O toxo foi compañeiro de moitos dos nosos labregos, foi amigo nas noites frías, foi enemigo na insalubre tarefa de traballar con el, foi o que sigue sendo hoxe parte da nosa historia, unha historia que se escribe pos nomes daqueles que lles tocou vivir esa parte da nosa cultura. Cultura da terra. Simplemente eso, cultura. Pois aquí estamos arrancando no toxo para decir como facíamos antiguamente. Arrincábamos os toxos, había que limpalos un pouco para poder escarabillarlle as raíces, acortarlle as raíces para aproveitar o cepo po lume, porque o lume era o mellor o cepo. E ademais quedaba ao monte, agora arrincar o toxo quedaba ao monte xa minado, amovido, para despois queimalo un pouco e botarlle trigo. Bueno, pois despois de arrancar o toxo, temos que podalo, porque se non podamos, así non podemos levar. Entonces, estes toxiños pequenos, pois, aproveitábamos para cocer o pote, que antiguamente había que cocer o pote, que non se podía, había que facelo de outra maneira. E tiñamos que facer o pote, e enseguida, despois as puntas eran para cocer, valían para cocer o pote, e estes outros había que picalos moi picadiños para que metelo po lume, que outra cousa non tiñamos, porque ao mellor se viñan os veciños e xogábamos a partida toda a noite, pois había que ter unha boa larada, que senón morríamos de frío. E así, ao mellor xogábamos hasta había que cantar un pouco viño, un pouquiño viño quente con azúcar, e así xogábamos ao mellor hasta das 3 ou as 4 da mañá. E pasábamoslo ben, habíamos que outra cousa non tiñamos e pasábamos así o tempo. Pois o toxo, ou seja, reunimos aquí uns poucos para recordar tempos de antes, tempos que pasaron e agora volvemos a recordar. E a min parece unha experiencia moi boa para nosotros, mas pos que vengan atrás, para que sepan o que houve antes. E o toxo, pois claro, o toxo dá traballo, e para sementalo costa moito. E divídese, o sea, o toxo hai no mariñao e hai no grañego. O brañego servía para estar a cuadras e o mariñao para pisar, e despois aproveitaba esa leña. E do resto, pois, pouco máis, teño que dicir, sobre o toxo, que pica moito, ten moitas espiñas
hai que andar con cuidado con ele, que a veces vense un e non é doado, e na máis. Pois estamos facendo estas cousas para recordar tempos antigos do toxo, porque o toxo mariñao, que ven sendo o toxo macho, pois ese vale para facer pa leña, para a lareira, para cocer o pote e por aí, para estrar as cuadras, para cocer, vale para todo. E depois hai o toxo brañego, que ese só vale para estrar. O toxo fixeno, moitas veces fixeno para o lume, moitas, e collelo antes que se mollase. Que me ten dado boas carreiras para quentar o forno. Pero máis, con máis son para a maraña, para eso, sí. Outra cousa non me valía. Do vídeo parece moi ben. Moi ben, unha cousa moi ben feita. Que polo menos acordamos cousas de antes. Bueno, pois hoxe estamos a rematar aquí un traballo sinxelo, pero pola nosa parte, e creo que pola parte dos que nos acompañaron, é un traballo cheo de connotacións emotivas, porque non hai que esquecer que durante estes días de traballo pois xuntamos cerca de 500 anos de historia. Nosotros queríamos facer o emblema, para darlle un pequeno homenaxe como emblema ao toxo. O toxo, pois, como vades e como vistedes no vídeo, pois, bueno, tratouse de mil maneiras, de mil formas, porque non quedaba máis remedio para que a economía de calquer casa axudarase a ir para diante. Estivo na mau destes veciños nosos, a quen desde aquí, desde a asociación, lles damos un montón de gracias, sin esquecernos tamén, sobre todo, pois, da Casa de Gil, aquí en Cabreiros, de Elmira, e todos os componentes da súa familia, así como en Vilacide da Casa de Xosé e Marlucita, que nos prestaron pois, todo o canto estuvo a nosa disposición. Pero tampouco eu quería suliñar, tampouco hai que esquecer que a parte do toxo e de toda a súa connotación e dos seus traballos que había que facer desde o pisado, desde o vareado, desde, bueno, todo o que aquí se veu no vídeo, non? Queríamos tamén rendir un homenaxe á xente que realmente tuvo que traballar nel, tuvo que mazarse, tuvo que sacrificarse, e realmente é o campesiño de toda a vida, o campesiño que está esmorecendo, pero que ainda existe. Hoxe vimos aquí 1000 formas de traballar, 1000 formas, pero todas relativizadas en moitos anos. Oxe, eso sería impensable pois, nun rapaz de 20 anos, nun rapaz de 40, ou eu, que teño ahora mesmo cerca de 50, tamén sería impensable. Por iso queremos que esta historia non sexa unha historia irrepetible, non. Ten que quedar aí, para que todos collamos un pouquiño consciencia del. Moitas gracias a todos, tamén a ti, Fernando, porque estás aí detrás da cámara, pero o teu traballo é, dende logo, sobresaliente, un 11 sobre 10. E nada máis, seguiremos traballando coa ilusión de seguir presentando, sobre todo, esta cultura popular que non deixa máis que ser cultura da nosa terra. Moitas gracias. Se vetar en leira chea, pagar sendo convidado, mercará rico en aldea, venderá prove fiado, non é pra ter casa chea. Oye que adora veciña, rapaza que dorme fora, terra digna da cociña, e neniño que non chora, non che veda boa espiña. Perto do lunes que nací, leixes con whiskas na casa o min, fecia do ano, fecia do bo, fecia dos anos, non me millón. Mal, alcalde no teu outeiro, escribano no portal, e lume polo palleiro, salvarase Dios che va. Pariquene taberneira, e maguas de bebedores, amores de costureira, e xa tres traballadores, son che con niños na feira. Perto do lunes que nací, leixes comunistas na casa o min, fecia do ano, fecia do bo, fecia dos anos non é millón.
traballo que se ten, firmar o que non escribo, donar sin saber a quen, e dar carto sin recibo, penso que non me convén. Estremeiro preñador, leva as aguentas do río, foi o vaque escornador, e se teme señorío, canto máis lonxe millón. Perto do lume des que nací, leixes comunistas na casa ouvín, frente do ado, frente da voz, frente dos anos non hai millón. Pagar sendo convidado, mercar rico en aldea, vender a prove fiado, non é pra ter casa chea. Oye que adorable ciña, rapazá que dorme fora, é rarita da cociña, e neniño que non chora, non che ven a boa espiña. Perto do lume des que nací, leixes con riscas na casa ouvín, frente do ano, frente da voz, frente dos anos non é millón. Mal, alcalde no teu outeiro, escribano no portal, e lume polo palleiro, salvarase Dios che vai.